En 1906, A Coruña vivía entre o ruído das obras, o fume das fábricas e a tensión dunha cidade que medraba demasiado axiña. Nas rúas abríanse novos edificios, os talleres traballaban ferro e maquinaria, e moitas familias dependían dun salario que chegaba tarde, ou que non chegaba nunca. A construción estaba parada por unha folga longa. Chamárona a folga da fame, porque detrás de cada xornal perdido había unha mesa baleira. A noite do 30 de outubro, Miguel camiñaba pola rúa Ferrol. Era propietario dunha fábrica de fundición, un negocio ligado ao ferro, aos moldes, ás reparacións e ao traballo duro dos obradoiros. Naquela cidade, a industria non era unha palabra abstracta. Era o son dos martelos, a calor dos fornos, o cheiro do metal e a esperanza de quen buscaba un futuro mellor. Mais aquela noite a tensión deixou de ser rumor e converteuse en violencia. Miguel foi apuñalado varias veces. Ferido de morte, aínda conseguiu entrar nas oficinas da papelera española. Alí, segundo as fontes históricas, caeu morto. A rúa Ferrol quedou marcada por un crime que non se pode separar do clima social do momento. Non sabemos todo o que pasou nos segundos anteriores. A historia garda silencios. Pero si sabemos o contexto. A folga da construción levaba tempo desgastando obreiros, empresarios e familias. Nunha Galicia urbana que entraba no século XX, o conflito laboral facíase visible, salarios, xornadas, fame, dignidade e medo chocaban nun mesmo espazo. Miguel non era só unha vítima illada. Era tamén parte dunha cidade industrial que se estaba transformando. A súa fábrica formaba parte dese tecido de fundicións e talleres que daban servizo a obras, máquinas e pequenos negocios. Cando morreu, quedou atrás unha empresa, unha familia e unha pregunta difícil: como chega unha cidade a unha noite así? Despois do crime, o negocio non desapareceu. Os fillos de Miguel continuaron a actividade e, anos máis tarde, organizaron unha sociedade para manter a fundición e os talleres. O ferro seguiu quentándose, as máquinas seguiron xirando, e a Coruña continuou cambiando. Mais a lembranza daquela noite permaneceu como unha ferida dentro da memoria local. Contar este episodio non significa xustificar a violencia. Significa mirar de fronte unha época na que o progreso convivía coa pobreza, e na que a modernización urbana podía construir fachadas brillantes sobre vidas moi fráxiles. A rúa, a fábrica e a folga eran partes dun mesmo relato. Cando hoxe vemos imaxes antigas da cidade, as rúas parecen quietas, case silenciosas. Pero detrás desas fotografías había voces, pasos, medo e rabia. Había traballadores que pedían pan, empresarios que defendían os seus talleres, e unha sociedade que aínda non tiña respostas xustas para todos. Miguel morreu nunha noite concreta, nun lugar concreto, mais a súa morte fala dun tempo máis amplo. Fala da Galicia que entraba na modernidade entre talleres, fábricas, conflitos e desigualdades. Fala dunha cidade que medraba, pero que tamén sangraba. Por iso, ao lembrar o crime da rúa Ferrol, lembramos máis ca un suceso. Lembramos unha advertencia. Cando a fame se instala, cando o diálogo se rompe e cando a dignidade se sente negada, a convivencia pode esnaquizarse. A historia non devolve a vida a Miguel, pero pode axudarnos a entender o mundo que o rodeou. E quizá esa sexa a razón para volver a esta noite de 1906, non para quedar atrapados no sangue, senón para escoitar o que a cidade tentou dicirnos desde aquela rúa escura, entre a folga, a fábrica e o silencio.